Dende que estalara a crise humanitaria pola invasión rusa en Ucraína, xa son 2.323 os cidadáns deste país que regularizaron a súa situación en Galicia. Que una vez que tienen su situación normalizada, pues tienen derecho a servicios como cualquier gallego y gallega, y en definitiva pues que las personas de Ucrania que están aquí en Galicia pues puedan encontrarse pues lo mejor posible, lo mejor atendidas, y sobre todo también pues favoreciendo algo muy importante, que es que el acceso al trabajo. Para axudalos cos trámites e guíalos neste proceso, a Xunta de Galicia e a Cruz Vermella colaboran para ter en marcha unha oficina móvil de información para refuxiados. Dende hoxe está en Pontevedra. Estamos atendendo pois a consultas ou dúbidas que poida ter a xente ucraniana sobre pois trámites que teña que realizar ou a que prestacións teñen acceso ou calqueira dúbida que lles poida xurdir, vamos. Case 4 meses despois do inicio da invasión rusa, nesta oficina cada vez son máis os que se achegan cunha nova consulta: como xestionar a súa volta a Ucraína. Xente que nos encontramos que acaba de chegar a España pregunta moito sobre como facer para regularizar a situación administrativa, como obter a protección temporal. Preguntan tamén moito sobre clases de idiomas, búsqueda de emprego, as prestacións sociais. Agora comezan a preguntar tamén bastante sobre como retornar a Ucrania xa. Esta oficina móvil xa percorreu varios puntos de Galicia, aqueles nos que hai máis persoas refuxiadas. O perfil está claro, a gran maioría son mulleres. Teñen agora mesmo homes maiores de 18 años prohibida a saída do país, entón principalmente veñen moitísimas mulleres. Eu diría que de mediada idade con niveles de estudos superiores. E tamén en moitos casos que veñen cos fillos. Unha das principais trabas que atopan para a súa integración é o idioma. Nesta oficina reciben a atención de Anastasia Levchenko, ucraína, que leva 10 anos en España. Bueno, en general estoy explicando en su idioma, claro, y mucha gente dice, ay, por fin se puede hablar con alguien en mi idioma, que se tranquilizan un poco, claro, porque les explico con más detalles, también algunos puntos culturales, porque es un poco distinto. O servizo estará disponible ao carón do edificio administrativo da Xunta en Pontevedra, na Rúa Espincelo, entre as 9 da mañá e as 2 da tarde.